Axentes sociais, representantes institucionais e expertos de todo o país participan dende este martes en Vilagarcía no segundo Congreso Nacional de Relevo Xeracional. Organizado por UPTA, trátase dun dos maiores desafíos aos que se enfrontan nestes momentos o colectivo de traballadores autónomos. Más de 600.000 autónomos y autónomas se jubilan en menos de 5 años en el conjunto del Estado. En Galicia, más de 40.000 pequeños negocios van a cerrar por el simple hecho de que sus propietarios llegan a la edad de jubilación, al merecido descanso. Polo que defenden dende UPTA hai que tomar medidas xa. Poner encima de la mesa elementos que permitan que miles de trabajadores que tienen que venir a nuestro país, de miles de trabajadores que se van a jubilar, de miles de personas que se tienen que incorporar al mercado de trabajo, lo hagan en buenas condiciones y lo hagan precisamente para poder seguir desarrollando economía. O encontro arrancou este martes e vai continuar este mércores. Polo foro pasarán distintos expertos e axentes sociais para propoñer solucións ante o reto do relevo e a continuidade dos negocios. Este non é un problema coyuntural, é estructural. É o resultado de anos de políticas insuficientes en emprego, formación, cohesión territorial e desenvolvemento económico. E aquí é onde entra tamén outra realidade clave, a migración. Nun país como Galicia, o retorno de galegos e galegas e a chegada de persoas de outros países é xa unha necesidade. Na inauguración tamén estiveron presentes as distintas administracións como actores esenciais pro impulso de políticas activas que garantan a continuidade do traballo autónomo. O primeiro, que as administracións autonómica, central, debemos ser facilitadoras da vosa actividade, e o segundo é que hai que buscar medidas concretas, é dicir, a diagnose témola, pero temos que buscar medidas concretas para poder afrontar os problemas que vos afectan, neste caso o relevo xeracional. Tede na Diputación un apoio sólido e un aliado leal, como altavoz, na medida en que apoiamos reivindicacións históricas do sector, como pode ser a reducción da burocracia ou fiscalidade. Como aliados, a hora de solicitar medidas que palíen incrementos de custos de operativa, como o recente alza de combustible, por citar un exemplo. Un apoio reivindicaron hoxe a todos os niveis, tamén dende o ámbito local. Estou seguro que haberá unha solución como houbo sempre en cada relevo e haberá que adaptarse a ela. Por exemplo, cos condicionantes actuais, difícil sería que aquilo que chamábamos a tenda de toda a vida poida persistir se non se adecúa aos novos tempos e ás novas formas de vida. Pero non esquezamos que nin sequera a tenda de toda a vida foi no sempre, é dicir, toda a vida, porque antes houve outros modelos de negocio, de mesmo xeito que hoxe hai outros que só hai uns poucos anos resultarían impensables. Logo da inauguración oficial, a primeira conferencia correu a cargo de Joaquín Pérez Rey, secretario de Estado de Traballo do Ministerio de Traballo e Economía Social.